A Maquinaria Veciñal última os preparativos a un día da manifestación para reclamar os servizos do ULA. Ata comezo da marcha repartiránse folletos informativos no centro da cidade, camisetas como esta e globos en forma de corazón. Vamos con unha última acción que é o reparto de 3.000 globos que estáis agora aquí en forma de corazón que os vamos a empezar a repartir hoxe, que os repartiremos tamén pola tarde, mañá pola mañá, para que as persoas tanto poden levar a camiseta, os globos, como bueno, pues unha certa simboloxía da manifestación. A Marea Veciñal pide aos lucenses que alcen mañá 21 de maio a voz para que o Hospital Lucense conte por fin cos servizos básicos de radioterapia, medicina nuclear, hemodinámica, 24 horas. Hai simplemente unha idea de salud, unha idea de que los enfermos de Lugo no tengan que estar sometidos a un martirio como es ir a radiarse a La Coruña con miles de horas a lo largo de su enfermedad, o que si infartas por la tarde, si tienes esa mala suerte de no infartar en horas de oficina, pues tu salud corre graves riesgos, riesgo de muerte o riesgo de quedarte con graves secuelas. A protesta está convocada por máis de 100 asociacións veciñas de toda a provincia. Estará encabezada por dúas pancartas baixos lemas prohibido ter un cancro en Lugo ou un infarto, que portarán doentes afectados. Esta é unha manifestación dos ciudadanos de Lugo, para toda a provincia. Que estamos recibiendo, como en manifestaciones anteriores, el apoio de unha gran cantidad de colectivos, a los cuales, por supuesto, que les agradecemos ese apoio, que tenemos a fecha de hoy noticias de una gran cantidad de autobuses que vienen de distintos puntos de la provincia. A marcha sairá ás 8:30 da tarde da Praza Horta do Seminario e rematará diante do edificio da Xunta onde a presidenta do Colexio de Enfermería, Lourdes Bermello, e o médico de atención de primaria, Bernardino Pardo, lerán un manifesto.